Lido do Bar dedicouse á traducción como medio de vida. Así o fixo cando estivo en España e tamén desde Cuba. Foi traductor en inglés e en francés. Os casos máis coñecidos foron os de Follner, Balzac, pero quizáis o máis destacado ou máis relevante foi a traducción da obra de Hemingway, El viejo e el mar. Non só pola importancia do escritor americano, senón tamén polo desexo que o propio Hemingway tivo de que fose Lino Novas o seu traductor. Como traductor, fixo traballos tamén para o mundo do cine e do teatro. No caso do cine, foi para Columbia Pictures, da que foi traductor de varias das súas obras.